despois rompeu polo teito, pola cuberta. Ante o risco de que o lume se estendese ao edificio que está pegado, con 12 vivendas decidiron desaloxalo. Cando comprobaron que a estrutura non sufrira danos, os que quedaban puideron regresar. E foron marchando cantidad deles para as aldeas. Moitos colleron, por exemplo, a nosa veciña do cuarto de aquí tiña o neno dormindo, tuvo que levantalo, claro, a esa hora, sobre as 11 máis menos. Era impresionante a cantidad de fume que tragábase aquí na acera, aí al frente. A extinción do lume mobilizou todos os bombeiros do Parque Municipal, máis outros 5 que non estaban de garda, pero acudiron como reforzo. Un dos participantes na extinción tivo que ser atendido por un golpe de calor. Estaba mareado, vomitou e con fiebre alta, taquicardias, e por recomendación do 061 do médico, pois decidimos leválo a urxencias. Xa pola mañá, bombeiros e policía xudicial regresaban ao lugar para investigar as causas do lume. Segundo os veciños, o inmoble abandonado era frecuentado por rapazada, pero no momento do incendio os bombeiros non viron ninguén ali. Non sabíamos por que se iniciou o incendio, non? Entonces, decir que estaba habitado pois, é un risco, unha temeridade, pero sí é certo que por que se inicia. Eso que hai que esclarecer. Ese segurato que pois xa facía un par de meses, 3 ou así, que había os rapaces entraban, a gatas, salían, había pois a veces 5, a veces 3, a veces 7. Segundo sinalan os veciños, hai xa un par de meses que presentaron unha reclamación no Concello para que tapiasen o acceso. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia acolleu esta mañá a vista de